Gracias, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Ben, señor conselleiro, benvido a este debate. A min é que se me solta a risa cando empezo a falar deste despois de escoitala a vostede. É certo que pode ser que traiga os deberes feitos, pero a maior parte dos exercicios están mal. Non é cuestión de traer os feitos, é cuestión de traer os feitos e ben feitos. Polo tanto, a mí me faltan parte dos seus deberes. Decía vostede que hubo un bo resultado do plan anterior, 2011-2015, e que eso está baseado, esa afirmación e decir que se acadaron os objetivos baseado en informes. Eu lle pregunto onde están esos informes. A min, de verdade, que non topei ningún análisis ni ningún informe sobre os objetivos acadados no plan anterior, cales non se acadaron, cales se acadaron a medias. Vostede di que existe, a mí me gustaría, despois, cando volva a intervir, por favor, si nos pode decir onde están. Ben, o financiamento das universidades galegas, e iso o ten que reconocelo, nunca chegou a nivel das universidades do resto do Estado. Xa non falemos de Europa, nos vamos a dedicar solo ás do resto do Estado. Os últimos datos do estudo da Conferencia de Reitores das Universidades Españolas, titulada a Universidade Española en Cifras, 2013-2014, indica que Galiza está por debaixo da media española de financiamento estructural por estudante de grau e mestrado, que é a quinta comunidade autónoma en que máis diminuíron porcentualmente os gastos das universidades no período 2010-2013, que reduciu en máis dun 69%, en casi un 70%, o investimento material nas universidades, 10 puntos por riba da media entre os anos 2008-2013, e que durante ese mismo período, do 2008-2013, o sistema universitario galego vi reducidos os seus gastos de investigación en 13 puntos por riba das universidades públicas. 13 puntos. Como ven aquí a falar da aposta da Xunta de Galiza pola investigación? Si levamos toda a legislatura pedindo que aposten pola investigación e cando vamos os datos vemos que a Universidade Galega está 13 puntos por debaixo, reduciu os seus gastos en investigación en 13 puntos por debaixo da media das universidades públicas do Estado. E despois podemos falar tamén da precariedade laboral na que se atopan os investigadores e investigadoras en Galiza. A falta de apoio institucional e a falta de estabilidade laboral para poder levar adiante os seus proxectos investigadores. Por iso, vou empezar por dicir, partindo desta realidade, que a cuantía non é suficiente. Non chega para as necesidades que ten Galiza. Entendo que é unha cantidade importante, pero ante as eivas e a falta de investimento destes anos, dende logo, quedase moi curta. O sistema universitario galego lamenta que a Xunta non facilitara máis información e, sobre todo, que non se contara máis coas universidades. Falou vostede que hubo 8 reunións nun ano para tratar un tema tan importante como o plan de financiamento e a vostedes lle parece un gran traballo. Eu creo que, desde logo, as universidades quedaron con ganas de traballar máis este tema, de avanzar máis e de ter unha visión moito máis aberta por parte do goberno. O máis destacado do plan 2016-2020, que reduce drásticamente o financiamento estructural e incrementa ata 33% no 2016 o financiamento por objetivos, contando con que chegue sobre o 40% para no 2020. O financiamento por objetivos, ademais, inclúe 4 subfondos, é dicir, que non é solamente para cubrir, como decía vostede, o funcionamento, sino que ademais tamén se computan aí complementos retributivos, compensación por matrículas, la parte de la UNED, o fomento da I+D+I, los 12 indicadores que decía vostede. Este cambio de financiamento exixirá as institucións, ademais, cumplir con a sacrosanta estabilidade orzamentaria por riba da cultura, por riba da investigación, por riba das necesidades sociais, por riba do talento, por riba de todo, temos a sacrosanta estabilidade orzamentaria. E se non, terán que facer un plan de axuste. É dicir, realmente, esa aposta que vostede comentaba ahora de garantir o mínimo funcionamento, mentira, mentira.
teñen que facer axustes se non consiguen a estabilidade orzamentaria. Así, en realidade, non garante o principio de suficiencia e, ademais, gran parte do aumento do financiamento anunciado se basea noutras achegas públicas que non resultan suficientemente clarificadas. Ademais, as universidades terán que adherirse individualmente ao plan a través de convenios nos que se comprometerá a cumplir os objetivos e a garantir la sacrosanta, como sempre, estabilidade financeira durante este quinquenio. Neste novo plan, o diagnóstico do Sistema Universitario de Galiza se limita a recoller en bruto análisis cuantitativas, pero non fai referencias que podan ser comparables. Como decíamos, falta un análisis real do resultado do plan anterior para, partindo dese análisis real desos objetivos conseguidos, non conseguidos e dos que están conseguidos a medias, plantexar os novos objetivos. E aquí partimos dos objetivos novos que non se basean na realidade do sistema universitario galego. Polo tanto, supón un cambio brusco para as universidades que se van a ter que adaptar a un novo plan sin saber cal é a avaliación do plan anterior e cales son os deberes que ales les quedaron pendientes e cales teñen cumplidos. Polo tanto, partindo de premisas falsas, o normal é que o plan non acabe por cumplir os objetivos. Un modelo de financiamiento que se reduce ao final a que as universidades galegas compitan entre elas. O cal a mí me parece, dende logo, todo menos acertado. O sistema universitario galego como único debería de colaborar entre eles para crear talento, para conseguir fondos de investigación, para avanzar no futuro do noso país, pero o sistema que se crea o que produce a competición as tres universidades. Ademais de fixer como principal criterio para o financiamento estrutural os créditos matriculados, tamén se terán en conta, por exemplo, a superficie dos centros. Trátase, pois, dunha competitividade perversa que deben en clientelismo, nun posible abandono das facultades menos solicitadas polo alumnado, en unha discriminación das universidades peor dotadas en infraestructuras e as especialidades de ciencias e investigación pola aparición do fondo RAN que penaliza as mesmas. Polo tanto, non estamos apostando igual por todas. Non é posible a autonomía universitaria se non hai autonomía financiera, capacidade de decidir e planificar polo menos a medio prazo. Mas se a falta de autonomía financiera se llengada instrucción sobre a contratación do persoal que impide as universidades planificar as contratacións segundo os servizos que presta e obriga a estabilidade financiera, estamos ante unha clara intromisión do goberno na autonomía universitaria. A selección de indicadores nunca é neutra, en algún caso pode que este asociada a singularidades. Así, por exemplo, o novo plan non valora a potenciación e retención do talento, algo importantísimo, e o goberno galego sempre fala de atraer talentos do exterior, atraer talentos traxeiro, mentras deixa que marche o talento galego. Non é incompatible e, polo tanto, creo que o plan carece dunha verdadeira aposta para que as persoas con talento, o talento galego, se quede en este país desarrollando ese talento. Tampouco recolle esforzos na inserción laboral dos novos titulados, dos novos investigadores, nin indicadores sobre a empregabilidade da universitaria, cal é o futuro que teñen os nosos titulados cando salen da universidade, tampouco presentan indicadores sobre a internalización e o peso relativo en cada unha das universidades, tampouco indicadores que corrixan os desequilibrios e se pasa a un sistema, como decía, puramente competitivo, ou a inclusión de indicadores sobre resultados de colaboración universidade-empresa. A mí isto me parece importantísimo. E ademais é que o Partido Popular sempre se negou a vincular a investigación non se, pois, con sectores productivos galegos. Para vostedes todo pode ser un negocio, isto é unha cancha abierta e o país aquí vale todo. E eu creo que realmente as universidades son fundamentais para crear esas sinerxias coas empresas e crear un futuro productivo con tecnoloxía e con empresas 4.0, industrias 4.0. Pero para eso hai que evaluar esos indicadores de colaboración empresa-universidade e ver despois como se desenrola ese emprego nas empresas e como se aproveitan esos estudios
nas empresas. En definitivo, señor conselleiro, outra vez perderon vostedes a oportunidade de ter demostrado que gobernan para todos e todas as galegas e galegos, que respetan as institucións galegas e que contan coa colaboración das mesmas. Non contan vostedes máis que co apoio do Partido Popular. Os reitores, é certo, que aceptaron este plan, pero como un mal menor, porque senón non tiñan nada, se quedaban sin ningún plan. Pero eso non quere decir que os propios reitores aproben esta lei con entusiasmo. O mesmo nos pasa con todo. O Partido Popular acaba de aprobar en solitario a lei do solo, pero que ten conflitos con todos os sectores productivos deste país, xa sea o leite, xa sea o cerco, xa sea a lei de agricultura, a do solo, van solos e ao marxen da sociedade. Así lles vai e así perderán o goberno. Nada máis. Gracias, señora Martínez.